Son Cristina Vázquez, propietaria de Verduras Chelín, e a nosa explotación está situada en Rañobre. Pertenece á parroquia do Oseiro e está anclada no concello de Arteixo. A nosa é unha explotación familiar que foi medrando. Estamos debaixo do nombre de Verduras Chelín desde fai máis de 20 anos, pero xa collemos de miña nai. Miña nai xa empezou a vender Gadis fai polo menos agora 30 ou 35 anos. Iba ao mercado, daquela empezou a venderlle de continuo e foron ampliando a súa explotación en función tamén das necesidades de Gadis. E chegou un momento en que, decidimos collelo e fomos medrando tamén con Gadis. Conforme foron pasando os anos, tamén foi apoiando moito produto local, dándonos tamén moita relevancia. Nós puidamos medrar gracias a iso e facer inversións contando con ese apoio. Para nós traballar para Gadis é un descanso á hora de comercializar a produción. O 99% da nosa produción vendémola sempre. Despois tamén traballamos con as previsións durante o verán e durante o inverno e daquela dedicámonos realmente tamén ao que queren eles. A axuda que nos presta Gadis á hora de comprarnos a produción tamén che permite conciliar de outra forma. Tes uns horarios, sabes máis ou menos o teu pedido, é moi fácil.